Imos xa coa crónica internacional. A xustiza argentina acaba de procesar a expresidenta Cristina Fernández na causa que a investiga por presuntas irregularidades na concesión de obra pública durante o seu mandato. Ademais, o xuiz embargalle a Fernández máis de 600 millóns de dólares. A Xustiza Argentina apurou o traballo antes do receso estival e vende procesar oficialmente a expresidenta Cristina Fernández na causa que investiga por irregularidades na concesión de obra pública durante a súa xestión. O parecer, a exmandataria tería outorgado beneficios exclusivos en favor do Grupo Austral, propiedade do empresario Lázaro Báez, moi próximo á familia Kirchner, e detido no marco doutra causa que investiga unha ruta de lavado de diñeiro no exterior. O xuiz considera a Cristina Fernández coautora penalmente responsable dun delito de asociación ilícita e administración fraudulenta agravada por terse producido en detrimento dunha administración pública ao seu cargo. A medida contempla tamén un embargo de 664 millóns de dólares a Fernández de Kirchner e o procesamento de, entre outros, Báez, do exministro de Planificación Federal Julio De Vido, e o exsecretario de Obras Públicas José López, detido mentre tentaba agochar millóns de dólares nun convento da provincia de Buenos Aires. Logo dun ano marcado polas súas comparecencias nos tribunais, esta constitúe a primeira causa na que a exmandataria é procesada por delitos de corrupción.